encontrámonos en Buño, no Forno do Forte, que isto é un conxunto etnográfico, que é como vivían os alfareiros antigamente. Neste conxunto hai 7 viviendas, que 4 serían de alfareiros e 3 de xornaleiros. Pero en un principio, todo este conxunto era só unha vivienda, era todo dun señor. O conxunto é do siglo XVIII e os alfareiros vivían aquí nos anos 50, mas ben hacia baixo, que a partir dos 50 xa empezaron a vivir un poquinho mellor. Pois esta pedra é o barro, que viña así do barreiro. Sabedes que o barreiro témolonos aquí no pueblo. Por iso Buño sempre se dedicou á alfarería, porque tiñanos aquí a materia prima. Dicen que xa no siglo XVI había alfareiros en Buño, vale? Pois viña así, e as señoras vinde por aquí. Eran as encargadas de pisalo, así como un pisón, mira que traballo. Hasta convertilo así en polvo, mirade. De pedra pasaba isto. E moitas veces había que barutalo, porque se lle queda algunha pedra había que quitarlla. E despois añádenlle agua, amásase como se fora o pan e pasaba para o torno. Aquí podes vir a visitalo, hai un alfareiro en directo traballando, o visitante que veña pode probar tamén o torno e aparte pois visita o museo. As pezas que se cocen despois aquí neste forno son as que fago eu aquí. Solamente se fai peza tradicional. Ao estar aquí no museo e tal, un conxunto xa do século XVIII, non vas facer cousa moderna. E aquí cada habitáculo era unha vivienda, Xente de moi poucos recursos alquilaba isto. Tiñan a súa entrada independiente, o seu forniño para facer o pan, e aquí vivía unha familia. Hai 3 viviendas, agora comunícanse, pero antes estaban cerradas. O máis duro era ir ao barreiro, buscar o barro, porque se collía todo a man, que non había ningún tipo de maquinaria. Había que deixalo secar, porque se o traes mollado pesaba o doble. Chegaba a casa, puñalo a secar, despois había que pisar con un pisón, hasta convertilo en polvo, Despois amasalo, tiñas que amasar toda a man, e tiña que ir moi ben amasado, porque se levaba algo de aire, rompía a peza. Antiguamente chegou a haber aquí 200 alfareiros, ora quedamos sobre 20 e 22. Que houbera unha escola permanente, que non fora unha escola dun cursillo de 3, 6 meses, non, que fora todo o ano para que chegaran a poder facer unha peza por eles mesmos. Ben, que todo era ben, e que se dan conta que sí, que con isto que poden vivir. Este é a boca do forno e aquí botamos a leña. Temos que estar 6 ou 7 horas seguidas botando leña, porque ten que alcanzar unha temperatura moi alta, de 900 a 1000 grados. Xa fan falta tractores de leña, E a leña que usamos é o toxo. Cada vez que cocemos necesitamos 3 tractores de toxo, Vale? E na parte de arriba colocamos as pezas. Vamos, claro que é arriba. Isto vacíase todo, entra o alfareiro para dentro e vai colocando as pezas así todas en círculo e vai facendo puentes cos ladrillos. Pero isto sube uns 2 metros, hacia arriba. Sube como unha torre e dentro van as pezas. Collen unhas 2000 pezas. Dicen que para encher este forno necesitas o traballo de 4 meses dun alfareiro. Sería cociña taller. Mirad, esos son os tornos onde traballa o alfareiro. Sabedes como funcionan? Non. Mira, o alfareiro séntase aquí, nesa tabla, e co pé gira. Co pé dalle unha roda que leva abaixo, e isto gira. E aquí fai a peza. Veño excursións, pois estou cos rapazes aí no taller con eles. Cando son un poquinho máis grandes, poños no torno, eu voulle colocando as mans para que eles, bueno, que vexan como é o asunto este. Pois aos nenos o que máis lle gusta é traballar no barro, claro, sí.
facendo? Pois Unha aplástalo. maceta con flores. Acabaste? Que vos enseñou aquí o monitor? Facer caracoles, facer barcos, facer canoas, facer cestas. Que hai na casa? Que... Hai carros, hai fornos, hai camas. Hai miniformes.